Bueno, el piloto era un guerrillero carismático. Como persona que non fixo daño ningún por aquí. Un home de poucos escrúpulos, non lle importaba comprometer a nada, ao contrario. Porque non quería comprometer a nadie. Este é un pequeno adianto do documental sobre a historia do piloto que se estreará o vindeiro mes de febreiro. Dirixido polo fotógrafo Xosé Reigosa e con guión do xornalista Afonso Iré, o filme sobre o último guerrilleiro está a xerar moita expectación. O tráiler saíu á luz esta fin de semana somando varios testemunhos da historia de José Castro Veiga, que pasou escapado os últimos anos da súa vida por terras do Sabiñao e Chantada. O guionista falounos da última fase deste traballo. O traballo está prácticamente rematado. Só estánlle metendo a música, ademais que a música está a facer unha persona que levou un Goya por a música, así que esperemos que sea boa. Ademais de recoller, non sei como, alguna canción, por exemplo, de Liviao de Marrao ou da Kenya dedicadas ao piloto, e despois, bueno, pues están metendo fotografías, o que se chama cubrir as imaxes. Están nesa fase, está o cartel xa feito, bueno, está todo, casi. Polo que respecta pois a túa parte do traballo, do guionista? Eu xa hai tempo que acabei, digamos, porque non podes seguir eternamente metendo cousas e tal. E ademais, pois, os documentales son os documentales, son pinceladas, sempre hai cousas que tes que deixar fora, non? Serán 90 minutos os que sempre é posible engadirlle novas achegas. E onte estuve con profesor Helmut Hey, que foi un dos primeiros que empezou a traballar da guerrilla, e aquí, o profesor da Universidade de Berlín, estuvo en Oxford e tal. E, bueno, fixamos unha grabación de 2 horas, e o problema que timos agora é meter aí sin que se nos pase moito. Onte lle dicía ao director, a Xosé, bueno, dos partidos pois sempre hai engadidos, pois vamos a meter un engadido por interrupcións de 3 ou 4 minutos, non? Xornalista acostumado, pero cunha ardua tarefa de sintetizar unha densa, intensa e valiosa información. Son máis de 100 horas de grabación e son casi 50 personas as que entrevistamos. Imaginade, pois, ainda asolagados a xente que foi, pois isto 5 veces máis. Parece unha tarefa... Non, bueno, a profesión é así. É unha cousa que doiche e dis, bueno, pois... Pero, bueno, moito destas cousas, pois, eu vounas a aproveitar para o libro. Unha novela sobre a vida deste persoeiro de historia e realidade e moitas veces con vivencias cargadas de quen tamén é lenda nestas terras. Salirá do vindeiro ano, non sei cando, xa eso depende do editorial, non depende de min. Bueno, de min depende tamén porque xa acabei de escribir, pero ahora é a etapa que non me gusta nada, que é a etapa de correxir, a etapa de... Esa a min non me gusta. En todo caso, bueno, todas esas testemunhas van a ser documento, é un documento que vai a quedar aí, o que non se utiliza para o documental pode ser un documento moi valioso, moita xente maior, moitos contactos directos que viviron esa historia. Si toda a xente, digamos, todos o que aparecen, bueno, salvo os historiadores, que non tuveron contacto directo, pois hai só 4 personas que non tuveran contacto directo. Estréase o 19 de febreiro en Lugo e agardan que se poida ver o antes posible en Chantada. O problema que ten Chantada é que non ten cine, nin ten pantalla, nin ten nada. Claro, Asolagados foi no Bran, estrenouse do Cantón, neste tempo non está para estrenar ao aire libre, e non sei cando en Chantada como se fará. Pero farase. Claro, supoño, se non antes, pois tiremos... Bueno, hoxe había xente que dicíame que xa quería ir a Lugo Velo, non? A través da rede poderemos atopar pequenos adiantos mentre se remata esta fase de postproducción e realización do filme. Non era unha regata que había, e sentouse e ali foi onde lle tiraron. E chiparlo ali. Tiraron estando comendo tranquilamente, non contaba nin nos vius xiqueras. Estaba cosido de tiros por aquí, por este lado. Os tiros eu só lle vin 2.
Dixo don Paco, o cura, estou aquí, leva a caixa. 2 atas era máis, terra por riba.